Ola, ola, benvidos de novo a Análise, esa sección onde repasamos como foi a tempada para os distintos equipos da terceira división galega. Hoxe o turno do Estradense, que voltaba á máxima categoría do fútbol galego despois de 7 temporadas en preferente. Somos Dani Cabo, E Vieito Baliño, e isto é... non vale furar. Na tempada 2017-2018 o Estradense quedou ás portas do ascenso tras unha mala racha que atravesou o equipo ao final da Liga. Na tempada seguinte, o club dirixido polo santiagués Alberto Mariano reforzaríase moi ben e lograría converterse nun bloque máis sólido, o que lle valería para ser segundo clasificado e lograr o ascenso. Así foi, e unha vez en terceira división, os da Estrada apostaron pola fichaxe de xogadores novos e con potencial, con fame de éxitos e gañas de medrar como futbolistas. Desta maneira, chegaron ao Estradense xogadores da talla de Pablo Purrúa, que chegou procedente do Lugo B, Martín Sánchez, que veu do Arenteiro, Piñeiro do Noia, ou o internacional por España en categorías inferiores, Alex V, que chegaba dende o Compos. Ademais, voltaban á Estrada dous vellos coñecidos, como Ander Bellido e Juanín Rei, despois dunha temporada en Boiro e Céltiga respectivamente. E non te esquezas, Cabo, de que o Estradense tamén apostou por unha fichaxe que deu moito que falar na vila, a do ariete brasileiro Rodrigo Rodríguez, que chegaba procedente do Moraña de segunda autonómica, onde se hinchaba a marcar goles. Exacto, Vieito, a fichaxe de Rodrigo era canto menos curiosa, sobre todo polo nivel da liga da que procedía, e a cousa non empezou ben, porque por uns problemas burocráticos co seu país de orixe non puido comezar a liga. Finalmente participarían tan só 6 partidos e acabaría regresando a Moraña. O que mal comeza xa se sabe, don Daniel, pois das fichaxes que fixo o Estradense para a tempada pasada, os máis veteranos eran Martín Sánchez e o propio Rodrigo, que contaban con tan só 24 anos. Esta xuventude da que falas viña para contrastar que a bella garda do equipo, futbolistas veteranos con moito peso dentro do vestiario, como Javicho, Manuti, Fafú ou Víctor Vicente. Todos eles xogadores importantísimos para o Estradense dende facía moitos anos. Aínda así, Fafú e Manuti non acabarían a tempada. O expreso de Bea tería que deixar o fútbol por motivos laborais, mentras que Manuti, o gran capitán, non acabaría de recuperarse de todo dunha lesión sufrida a tempada anterior e tamén optaría por abandonar a práctica futbolística. Baixas moi sensibles pero que non foron obstáculo para que o Estradense fixese unha gran campaña, rematando a Liga nunha cómoda 10ª praza. Pero contanos, Vieito, quenes foron para ti os cracks, os maquinotes deste equipo vermello? Pois, sen dúbida algunha, Cabo, a gran sensación da tempada do Estradense foi o cerebro da medular, Brais Vidal, un xogador que está dando un nivel estratosférico e aos seus 25 anos xa está na axenda de grandes equipos de superior categoría. Despois, outros xogadores como o veterano centrocampista Javicho ou Pablo Carabán, o central o que, por certo, incluímos no noso 11 de ouro da terceira división, tamén deron un rendemento espectacular esta tempada. Tampouco nos podemos esquecer de Borjita Míguez. O santiagués foi un ano máis o máximo goleador do equipo con 7 goles, cifra que queda lonxe dos 20 da tempada pasada en preferente, pero non nos podemos esquecer de que este xogador ten aínda 21 anos. Un gran futuro por diante espera a Borjita, non cabe dúbida, menuda xoia levan para a Orzúa. Outro xogador moi utilizado por Mariano este ano foi o atacante Juanín, xogador que anotou 5 goles en 27 partidos, dos cales en 26 sairía no 11 inicial. E outro nome propio máis deste Estradense é o lateral dereito Martín Vilar, un dos xogadores que, a pesar da súa xuventude, xa é un dos futbolistas con máis anos no clube. Así é, Vieito, a locomotora da Guións cumpriu a súa 9ª tempada co equipo dos seus amores a pesar de ter 26 anos recén cumplidos. Podemos ter aquí a un serio candidato para levarse o trofeo de One Club Man. Ademais, din que dos seus cuádriceps se saca o aceiro para os barcos. Efectivamente, este tío corre máis que o ave. Contanos, como ves o Estradense de cara á vindeira tempada? Parece que polo momento foron quen de renovar a maior parte da súa plantilla. De especial importancia tamén a renovación de Brais Vidal, que parecía un dos xogadores con máis opcións de sair cara a outro equipo. Pois sí, a única baixa sensible foi a de Borjita, que marchou ao Arzúa. O mesmo destino que tomou Balotelli. O dianteiro arzuán chegou á Estrada no mercado de inverno, pero non gozou de demasiado protagonismo. Outra baixa é a do defensor Iago Neira, que aceptou unha oferta do Vistalegre Estudiantil.
Ademais, tamén falta por saber se o centrocampista Antón Concheiro aceptará a proposta de renovación que lle presentou o estradense. En principio, parece que as negociacións van por bo camiño, pero a ver que pasa, ainda non hai nada confirmado. E Daniel, que nos podes contar das fichaxes que realizou xa a todo agora o Clube da Estrada? Pois o estradense reforzou sobre todo o seu lateral esquerdo, unha posición na que estaban bastante coxos. Chegaron para esta posición Óscar López, procedente do Conxo de División de Honra Xuvenil, e Mateo Mariño, que chega do Sigüeiro. Ademais, os de Estrada tamén ficharon o centrocampista Emi Carril, procedente do Arenteiro, e o dianteiro Edu, que ven do Deportivo de División de Honra Xuvenil ca difícil tarefa de facer esquecer a Borjita Míguez. Pois sí, señor, o estradense buscará consolidarse na categoría e facer un proxecto longo e consagrado. E ata aquí chegou a nosa análise do Clube Deportivo Estradense. Esperamos que vos gustara, que fora do vosso agrado. Xa sabedes, dadle a like, suscribidevos á canle e utilizad os comentarios para poñer as vosas impresións. Vémonos na próxima. Onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.